Homes e mulleres do Bloque Nacionalista Galego estamos tranquilos, moi tranquilos no inicio desta campaña. Porque estamos tranquilos e tranquilas coa cabeza ben alta, co orgullo da coherencia e, sobre todo, co orgullo do noso compromiso con Vigo e con Galiza. E só aquí no BNG está a verdadeira alternativa. Somos, sen dúbida algunha, a alternativa que necesita esta cidade e este país. Outros sí que están nerviosos. Tan nerviosos que hasta poñen os cartéis antes de tempo. Amigos e amigas, só hai dous camiños nesta campaña que comeza. O camiño do compromiso ou o camiño das promesas falsas. Só hai dous camiños. O camiño da aposta clara por Vigo e por Galiza ou o camiño por facer o que nos manden os de fora. Só hai dous camiños, a improvisación ou o camiño do traballo continuado, do compromiso. Só hai dous camiños e unha soa alternativa. Alternativa que eu hoxe reivindico como a única real e que pode sacar a Vigo e a Galiza da situación na que estamos, que é o Bloque Nacionalista Galego. Non hai outra alternativa, nin para os traballadores, nin para as traballadoras, nin para as mulleres, nin para os mozos, nin para as familias desta cidade. Non hai outra alternativa. Compañeiros e compañeiras, amigos e amigas, de aquí o 22 de maio, co Bloque Nacionalista Galego, a reconquistar o futuro, como fomos quen de reconquistar para os vigueses e viguesas este casco vello. Adiante co BNG, porque Vigo nos necesita e Galiza máis que nunca. Vamos a pegar.